Ola, Patricia, pregúntasme polos meus personaxes, cales son os que máis quero, que máis aprecio lles teño e os que menos. Eu creo que iso é unha resposta que teño bastante habitual cando me preguntan polas miñas obras, a cal delas quero máis. Eu que non teño fillos, non teño fillas, imagino que é como preguntarlle a un pai ou a unha nai a que fillo ou a que filla quere máis. Os personaxes a todos lles gado un afecto especial, porque con eles compartín moitas horas e partillei moitos momentos que foron moi duros para eles como personaxes e a vez moi duros para min como lectora. Quero moito a Denise, un personaxe co que pasei moitas horas, co que pelexei moito, co que turrei moito, e un personaxe que me trouxe moitas alegrías. Con Alba, que é un personaxe que me resultou moi difícil de escribir, rei moito, pelexei moito con ela, temos unha relación tanto ambigua e un tanto dura, porque discutimos moito, eu como creadora e ela como personaxe, pero creo que conseguí sacar un personaxe crible e é o que máis satisfacción me proporciona despois. E agora cada vez que a releo, que sigo vendo Alba, acabo entendendo por que pelexamos tanto e o bonito que foi esa pelexa para ser capaz de entendela. E hai outro personaxe que me gusta especialmente, que é o de Inverno, porque foi un personaxe que superou moitas trabas e un personaxe coa que viví momentos moi duros pero tamén moi bonitos, un personaxe que quero moito, pero así falando de personaxes principais, pero normalmente cos que máis pegada me acaban deixando son esos outros personaxes que son secundarios, que non ían nacer no momento que foi concibida a obra, pero pouco a pouco, a medida que ia escribindo ian nacendo, e aí surdiron os personaxes que probablemente sexan dos que máis quero de todas as obras, porque son os personaxes cos que non contaba e que me sorprenderon no momento de irlos escribindo e que son os que realmente me proporcionaron maior alegría porque foron os que me demostraron que a literatura hai unha parte moi grande de imaginación, de creación sin traballar, pero hai outra parte que é enriba do papel e a maxia de ver como un personaxe nace na tinta é unha alegría que me proporcionaron moitos personaxes secundarios que non me proporcionaron os principais, por tanto non renunciaría a ningún dos meus personaxes, realmente teria que quedarme con todos. Moitísimas grazas.